Bueno, pois neste 17 de abril, Día Internacional da Loita Labrega, é fundamental para nós, para os labregos e labregas, darlle visibilización á loita que vimos levando contra o Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e os Estados Unidos de América. Vai nos a vida neste tratado, os labregos e labregas, porque na medida en que estes acordos de comercio internacional van adiante, os precios dos nosos produtos caen e, polo tanto, a destrución do pequeno e mediano labrego, da pequena e mediana labrega, acelera-se moitísimo máis. Os precios, con estes tratados, os precios aos que nós producimos cada vez son menores porque as grandes corporacións necesitan materia prima barata para comercializar en todo o mundo. Por iso queren eliminar todo tipo de barreiras, non só as arancelarias, sino tamén aquelas medidas que poden ser pois, de tipo sanitario, de seguridade alimentaria, etc., porque eles consideranas un estorbo para poder negociar en todo o mundo cos produtos agrícolas no caso que nos ocupa. En segundo lugar, este Día Internacional da Loita Labrega tamén é importante a loita contra os tratados porque non podemos esquecer que o Día Internacional da Loita Labrega foi declarado pola vía campesina por unha masacre que se deu no Brasil contra o movemento sen terra que loitaba precisamente polo acceso á terra. Terra que é fundamental para o pequeno e mediano labrego e labrega para poder desarrollar a nosa actividade, para poder traballar, para poder vivir dignamente do noso traballo. Entón, se este tratado de libre comercio entre a Unión Europea e os Estados Unidos vai adiante, ou o CETA de Canadá, ou outros tratados e acordos de partenariado que a Unión Europea está promovendo, vai dificultar aínda moitísimo máis o acceso dos labregos e labregas á terra. Polo tanto, estas son, entre outras moitas, porque están os servicios públicos que vai afectar a súa destrución primeiro no medio rural, etc., etc., pero entre outras moitas, como digo, son dúas claves fundamentales que merecen que este Día Internacional da Loita Labrega o dediquemos a facer avanzar a loita contra estes tratados e a visibilizala ante toda a sociedade e tamén a reclamar o que nos corresponde ante as institucións.